Bueno, estamos aquí na segunda parte da actividade 5, na 5.2, que consiste en cambiar a configuración, o avance, o xiro do robot. O que fixen foi modificarlle a 15 centímetros o avance e modificarlle a 60 grados o xiro. Agora o que vou facer para documentar esta actividade é cambiarlle o xiro a 30 grados e o avance a 20 centímetros. Entón o que imos facer é abrir a aplicación, abrir o programa, Arduino. Vale, nos imos a ficheiro, Sketchbook, buscamos o Scornabot e agora o que facemos é plegar esta pestañiña que temos aquí, darlle a configuración .h. Vale. Os parámetros que nos permiten modificar o avance e os xiros son os que poñen Steeper Lines Tips ou Steeper Star Steep. Eu o teño configurado para que avance, como dixen antes, 15 centímetros, que está cambiado o número, é 2607, e para que xire 60 grados, 673. O que vou facer agora é cambiarlle. Despois de facer os cálculos, si 1738 son 10 centímetros, para que avance 20, o que teño que facer é multiplicar 1738 por 20 e dividirlo entre 10, e me dá un total de 3.476. Cambiamos 3.476. Vale. O que fago agora co xiro é se 1024 equivale a 90 grados, 30 grados son X. Entón, o que facemos é multiplicar 1024 por 30 e o dividimos entre 90 e me dá un total de 341 para que xire os 30 grados. Cambiamos 341 e agora o que facemos é guardar isto. Para guardalo, eu o que fago é irme a ficheiro, exemplos, 0.1 basic, blink, e o que fago é ir a Sketch e darlle a subir. E agora, como podemos comprobar, aquí nos pon que está subido correctamente. Desea guardar os cambios, sí. E agora, se o comprobamos, debería aparecer menú, programación Arduino, dentro de ficheiro, Scornabot, aquí na pestañiña configuración, e debería aparecernos na opción Steeper Slice Steps 3476 e no xiro pois 341. E en teoría eu penso que así estaría ben configurado, agora teríamos que comprobalo.